Paid in Full en 60 segundos. Bastante sorprendente que aínda non fixera este vídeo ata agora. Vale, quizáis non haxa que explicar moito quen era aquí, non? Pero creo que explicar este disco é fundamental para o hip hop de hoxe en día. Porque ademais é un disco que xorde da pura casualidade prácticamente. Non da casualidade porque Eric B xa traballaba como DJ e con Marley Marley facendo cousiñas, pero Rakim non. Rakim nese momento se autodenominaba como Kid Wizard, pero apenas facía ningún tipo de concerto nin nada, simplemente iba a cyphers e a pequenas jams. Pero Eric B un día puxo un anuncio no periódico buscando un MC para gravar un disco. Rakim apareceu en unha semana, fixeron e gravaron Paid in Full completo. Ainda existe a disputa entre Marley Marley e Eric B de quen produciu o disco, pero este disco tedes que escoitar sí ou sí.